Marie Curie é a primeira muller e única persoa que recibiu 2 premios Nobel en distintas categorías. O de Física, compartido co seu marido Pierre Curie, polo descubrimento da radioactividade espontánea. E o de Química, recibido en 1911 polo descubrimento do radio e do polonio, como homenaxe este último a súa patria de nacemento, desmembrada neses momentos. Hai que destacar o seu carácter forte e austero. É unha muller adiantada á súa época debido ás súas ideas. Morre en 1934 debido ás radiacións ás que estuvo exposta ao longo da súa vida.